Está a volvendo a pasar. Levan os gandeiros e agricultores desde o 2010 protestando as súas loitas para pelo menos cobrar o coste de produción. Están traballando baixo perdas. É unha cousa que non se pode permitir. Por eso, eu hoxe quero recitar este poema en honor a eles. O clamor do agro pola cidade. Nas rúas da cidade, onde o asfalto resoa, tractores marchando, un clamor que ecoa. Labradores en loita, co corazón na man. Protestan, reclaman por un futuro máis san. Camiñan tractores roncando forte, máquina de labranza, voz que soa forte. Percorren as rúas exixindo solucións. O goberno central ansían resolucións. No campo, suor e traballo infindo. Alimentos abrollan do esforzo ben nacido. Para a cidade ignora o sacrificio dos labradores, da súa forza e vicio. No campo fórxase o pan de cada día, sen lembranza na cidade. A fame seria. Por nós traballan, coidan da terra. Necesitan axuda, é unha causa que aterra. Quero facer unha reflexión nesto de que por nós traballan, coidan da terra. Quen estuvo estes días de festa traballando sen parar, sen descanso? Eles. Non tuveron vacacións de Nadal. Eles seguiron aí ao pé do cañón. Seguimos. As rúas encheron de protestas e estrondo, está todo ruxindo nun descontento profundo. O campo fala, pero quen o escoita? Goberno, sociedade, a resposta inxusta. O sol poñente reflite na carrocería dos tractores que marchan na súa rebelía. Labradores cansos, pero fortes no paso. Diante do goberno reclaman o seu espazo. No campo, a riqueza que a cidade consome, se nós, a despensa está baleira. Como un home, os labradores erguen voz con valentía, imploran solucións, nunha esperanza viva. As rúas, testemuñas de días de loita, traballadores rurais, unha causa xeitosa. Cidade a campo, na man a man precisan solucións do goberno, unha resposta que avisa. Se o pobo non produce, a cidade non come. Unha verdade que se esquece, un feito que consome. Labradores e a cidade unidos unha esencia por un futuro xusto, unha xustiza que ven. Non sei se vedes estas fotos das tractoradas na muralla de Lugo. Uns anos atrás estaban protestando polo mesmo que están protestando hoxe en Ourense. Eles son o que nos dá o sustento día a día. Por eso hai que cuidar neles e hai que ter en conta. Este poema xa hai tan pouco teño feito, é do meu libro titulado Xan. Así que